ante o conxunto soriano. Unha aposta pola canteira. Así é o novo Celta, con cinco xogadores na aliñación que tai pouco xogaban no filial. É un equipo que pide paciencia. Na primeira parte apenas sin quedou, a cabezada de Catalá. Pero o tempo, este Celta é un equipo de ilusión, convencido de a que quere xogar. Só así explicamos que encaixara o gol de Íñigo Vélez tras un erro de Ortega, e lonxe de poñerse nervioso, apretar os dentes e puxera certo a meta no Mantina. O encontro colleu cor celeste. Só pasaran un par de minutos desde o gol do Numancia, cando tras horras, abandeirado do proxecto, sacudía con rabia e empataba. Respirou balaídos, correu pola banda Eusebio e os galegos non cederon no empeño. O rival semellaba noqueado, desfeito, pero tirou do oficio, aguantou e aproveitou a súa para levar os puntos. Gol de Dimas, tan bonito como cheo de facilidades para a súa execución. Celta 1, Numancia 2. José Lu deixou a última, último intento dun Celta en construcción, que con detalles como este pide tempo para seguir medrando. A partir, yo creo que de nuestro gol del empate hemos sido mejores, hemos ido a empujones teniendo ocasiones, pero bueno, cuando mejor estábamos nos han metido el gol y nada, hay que seguir trabajando y esperar la siguiente jornada.